fuerte porque me sigue estrecho. La verdad es que después de meses y meses en los que todos nos esforzamos por retirar la máscara de la recuperación económica, porque el gobierno galego se ten disfrazado, después de meses y meses en los que la mayoría social de este país, la xente de la pedra de rúa, señores del gobierno, desmiten en carne y oso o seu discurso da recuperación da senda do crecemento. E despois de todas as súas promesas incumplidas, a cidadanía está a descubrir o que se atopa ao final deste túnel. Entendemos todos que o que vostedes se referían con recuperación era isto. Esta é a súa terra prometida. Esta é a terra prometida do señor Feijóo. Un país con 248.000 persoas en traballo, en paro registrado. 4.500 máis só no mes de novembro. Un país no que un de cada 4 familias con fillos a cargo está en risco de exclusión social. O país co quinto salario máis baixo de todo o Estado. Un país no que o 30% dos traballadores e traballadoras cobran por debaixo do salario mínimo interprofesional. O país no que a mitad dos traballadores e traballadoras cobran menos de 1.000 euros o mes. O país no que os números de contratos de persoas entre 18 e 35 anos se ten desplomado un 22,5%. Un país no que 16.000 mozos e mozas marchan cada ano para buscar salida. Esta é a súa terra prometida, señores do goberno. A terra do traballador pobre. A súa terra prometida é aquela na que as persoas teñen que escoller entre dúas opcións moi simples. Ou ser pobres en traballo ou ser traballadores pobres. Esas son as dúas únicas opcións. Un país no que só se recuperan os que nunca estiveron perdidos. Un país no que 7.000 persoas teñen o 55% de todo o noso PIB. Un país no que 85% do recaudado polo IRPF provén das rendas do traballo e só 8% das rendas do capital. Vostedes están ya a regalar salvavidas aos que contemplan o naufraxio tomando canapés dende unha terraza. Como no caso do Titanic, só hai botes salvavidas para os que viaxen en primeira clase. Esta é a terra prometida. Señores do goberno, que políticas van a levar a cabo para cambiar esta situación? Que van a facer para que esas persoas que hoxe mesmo non saben como garantir unha axeitada alimentación para os seus fillos? Para esos traballadores que despois de ter traballado todo o día, 8 ou 10 horas, non teñen un salario que les permite chegar ao final de mes. Que van a facer para que esa xente teña unha acción de vida digna? Van a seguir instalados na indolencia e sin facer nada, señores do goberno?